Temos aquí hoxe Antonio Seijas, non sei se o coñecedes, supoño que agora xa casi todos que sí. Bueno, é veciño voso, naceu en Ares. Curiosamente, supoño que entenderedes por qué, licenciado en Historia de Arte. Ten unha traxetoria profesional totalmente vinculada a ilustración gráfica e a traballos de diseño gráfico. Comezou como caricaturista publicando os seus traballos en varias revistas galegas e finalmente fixo un álbum completo que este que temos aquí, que é Un home feliz, co que gañou o segundo certame castelao de banda deseñada castelao da Deputación da Coruña. Este supoño que sería o punto de partida, sido un impulso máis importante para que te dediques de unha maneira. Isto foi no 2005, non? 2007, algo así. Sí. Despois, agora, dende de presentar, que fixo aquí en Ares, foi o ano pasado, ¿verdad? Cando presentou cartas a finales de ano, cartas de inverno aquí en Ares. Parecenos ademais moi importante que él explique un pouco en que consiste o seu traballo, porque ademais como diseñador gráfico non fai só traballos novelas gráficas como estas, sino portadas de discos, portadas de libros, ¿no? E de coleccións de xerais. Sobre todo, a mí o que máis importante me parece é que traballa dende Ares, ou non? Viaxa moito, porque polo seu traballo ten que facelo, e por outras cousas, supoño que tamén, se pode. Pero bueno, prefería que empezara a falar el, non quero estenderme moito, si chamar atención dun par de cousas. Que isto sí que supoño que todos coñecedes, la que se avecina, hai unha serie de cartéis nunha na sala ou algo así que sae, e son del. Hai varios, non? Hai como tres ou cuatro. Sí, no apartamento de Javi, ¿no? Sí, bueno, supoño que os podedes fixar, non sei se siguen dando en Neox ou unha cousa destas. Despois, que as portadas de discos son de grupos internacionais, ¿no? Para que veixades un pouco como dende calquera lugar podes traballar de cara ao mundo, ¿no? Que iso é unha proxección, algo moi importante. Que máis, de deciros, por exemplo, que fixo o logo de Transcendental Music, que é unha discográfica sen ánimo de lucro de David Lynch, que é un moi coñecido director de cine. Que francamente ten unha traxetoria moi, moi, moi larga para o pouco tempo que levas aquí. Aquí está, así que vai nos explicar un pouco, vou me retirar para que me xades de ellos. E empezar a falarvos primeiro un pouco de como surgiu a idea de facer a banda deseñada esta de cartas de inverno, e que neste caso, por exemplo, que non foi algo concreto que digas un día vou facer este cómic, que se chocorra así de súbito. Isto comezou no 2007, creo que foi, que encargoume Xerais a cuberta para a novela de Agustín, que ia pola edición número 20, me parece. Entón querían cambiarlle a cuberta. Eu até ese momento non o lera, despois xa o ian recomendando nos colexos e nos institutos, pero xa son bellos máis para iso. Foi a primeira vez que o lin, cando me encargaron facer a cuberta, porque me gusta primeiro ler os libros antes de facerles a portada para saber ben o que teño que representar. Entón, esa primeira lectura sí que me gustou, pareceume que era unha obra que se podía, que era moi visual, que podería dar ben para unha banda deseñada ou incluso para unha película. Pero tampouco pensei nese momento en facela. Despois, o ano seguinte, como gañera o certame castelao, como dixo, ia eu a formar parte do certame do ano seguinte. Coincidín con Agustín Fernández Paz no xurado, e aí xa estivemos falando tamén de que se lle gustara a cuberta, de que xa lle tiñan dito que podería dar ben para unha película, eso. Me parece que aí que sí que volvín a pensar un pouco máis en serio o tema de facer unha adaptación á banda deseñada. O ano seguinte, que era o 2008, eu ainda estaba
estive bastante ocupado facendo casi 200 imaxes para un disco que despois irei amosando algunha delas. Pero xa falei co director de Xerais, falei con Agustín a ver que lles parecía a idea. Agustín facíalle moita ilusión, a Manolo Bragado de Xerais tamén dixo que lle parecía unha boa idea. Entón, xa con eso xa sí que foi cando máis ou menos xa quedou como decidido que sí que ia facer a adaptación. Despois tamén unha das cousas que sí que me preguntan bastante a menudo é canto tempo leva facelo. Non é sinxelo de medir, porque non podes adicar todo o tempo completo a un proxecto destes. Tens que ir combinando con outras cousas que van saindo. Pero este comecei no a principios de 2009, máis ou menos a principios de 2012 rematei no, entreguei no. O sea, foron 3 anos, pero non foron 3 anos seguidos traballando nel. Pero si empezas a contar, igual sí que casi un ano completo sí que pode levar. Porque, bueno, así, hai días que sí que lle podes adicar, igual estás 10 horas ou 14 horas traballando nel, pero despois tens que facer outra cousa, estás unha semana ou dúas que non podes nin facer. Pois máis ou menos o que ia facendo era eso, ia lendo capítulos e adaptando capítulo a capítulo. Primeiro ler a novela varias veces seguidas para ter unha idea global do que quería facer, de como se podía facer, e despois sí que se vai traballando capítulo a capítulo. Despois no cómic este fixen unha pequena introducción no que explico que no 99% dos casos non son partidario de facer adaptacións, pero non porque teña nada en contra delas, sino porque teño bastantes ideas para facer cómics que en realidade gustame máis facer algo propio, porque vas tico a túa idea, a vas desenrolando, vas creando o guión, a estructura, os personaxes. É como un pouco máis persoal, ainda que unha adaptación tamén ten a súa parte persoal, porque ao final eu non estou representando exactamente o libro que escribiu Agustín. Eu estou representando o libro que eu entendín cando o lín. Segundo a miña experiencia, por exemplo, unha persoa que nunca viviu no campo, que viviu sempre en cidade, vai ter unha idea dunha casa, por exemplo, encantada destas, que está no medio dunha fraga, distinta a alguén que viviu, por exemplo, nunha aldea. Entón, o que está representando un é algo bastante subjetivo, porque cada un entende a novela ou unha película segundo a súa experiencia. Entón, por que fixen unha adaptación se, en principio, prefería facer algo meu? Pois, unha das razóns foi esa, que cando lín o libro parece moi unha obra redonda, ten unha estructura que me parece moi acertada. É unha estructura que vai guardando unha historia dentro de outra, a través das cartas. Ademais, é unha historia que está situada aquí preto, está en Vila Maior. Pois non sei moi ben por qué, pero parecía que sí que tiña que facelo. Ían ocorrendo as cousas que ían conducindo cara a eso. Primeiro facer a cuberta, que se non a fago nunca leo o libro, seguramente. Despois, se non gano o premio, tampouco vou de xurado, non coñezo a Agustín. O sea, foi unha cousa que foi xurdindo así. Despois, que diferencias hai entre facer unha obra propia e unha adaptación, como neste caso? Pois, máis ou menos un exemplo podería ser se che dan un lenzo, uns pinceis, e che din que pintes unha casa. Cada un a vai pintar no seu estilo, o seu xeito. Facer algo propio é que che den ese lenzo en branco para que fagas ti o que queiras. Outras cousas é que durante o proceso de facer ti algo teu, por exemplo, con un home feliz, é todo un pouco máis, como decirlo, máis elástico, de que podes ir desenrolando o guión e cambiando algún capítulo, se ves que ese capítulo mellor non funciona como ti esperabas, ou os personaxes, ou cambiar calquera cousa, podes eliminar algo, engadir, e sin embargo, coa adaptación, tes o camiño xa marcado de antemán. Tes aí o libro que é máis difícil perderse, porque se tes unha dúbida, dis, vou facer o libro. Aparte, Agustín doume liberdade para facer, se quería, algo moi fiel ou que era o seu libro, ou coller unha idea do libro e tirar por onde eu quixera, facer outro tipo de historia. Eu decidín facela fiel,
o máis posible, pero pode parecer que así que o traballo é máis sinxelo, pero igual é o contrario, porque pódese pensar que colles o libro, lees e pues, vou dibuixando o que vai dicindo, pero un libro non é un guión de cómic, de banda deseñada. É o mismo que unha película. Un libro é unha película, ainda que sexan do mesmo, sempre distinta. Non podes coller o libro e dibuixar todo, según ven aí, porque non funciona. É outro ritmo, é outro xeito de narrar. En banda deseñada, ademais, o libro te explica todo con palabras. Nunha banda deseñada tens que procurar primeiro acadar un equilibrio, pero o que se pode explicar cunha imaxe non hai que explicarlo con palabras, porque é unha banda deseñada, é o mismo que unha película. Por exemplo, como vos decía, ia collendo cada capítulo, o releía un montón de veces, e despois tentaba pensar a ver como podía facer iso en imaxes e que funcionara. O máis difícil penso que foi quizáis o primeiro capítulo, o mellor tamén un pouco porque foi o primeiro, pero tamén porque o libro empeza con unha carta bastante longa e non podes empezar unha banda deseñada con dúas páxinas de texto. Entón había que buscar aí o equilibrio. Entón o que decidín facer foi ir combinando o que é o texto da carta, porque aparte é unha carta que é imposible de debuxar, porque son, vaiche dicindo, no caso de que non apareza eu en tantos días ou non de sinais de vida, tens que falar, contar. Eso non se pode debuxar, é algo moi abstracto que para narrar non funcionaría. O sea, podes debuxar, pero non... Entón, fun combinando un pouco o que é a carta coa acción de Tareixa saindo do traballo e pensando sobre a carta. Entón, vas enterándote ao mesmo tempo de o que a ela lle está preocupando e do que lle iba contando na carta. Esa é a dificultade. Despois, máis ou menos, sí que foi xa un pouco máis fluido todo, unha vez que xa tes claro como podes facelo, pero sí que leva bastante tempo o de ir facendo a adaptación de cada capítulo, porque ademais nas páxinas pois hai que ter moito cuidado. O tamaño das viñetas, todo influe para o lector. O sea, non é o mismo, se queres facer unha acción o mellor máis importante, sempre vai quedar máis destacada. Non pode ser que unha cosa importante na trama, unha acción concreta, que sexa moi importante e que a deixes o mellor nunha esquina da páxina porque non che cabía e tal, iso non se pode facer. Entón, a páxina normalmente acostúmase a planificar bastante antes de debuxar. O mismo que a historia, bueno, sí, neste caso porque era basado no libro, pero si é unha historia propia, antes de poñerse a debuxar, normalmente sí que hai que ter bastante claro o que se quere contar, porque ao final unha banda deseñada o que tens que ter é unha historia que contar. Non é só os debuxos, facer uns debuxos e tal. Tens que querer contar algo. Outra cousa que a xente tamén me pregunta é sobre os personaxes, de como decidín poñerlles unhas caras e non outras, e si é moita responsabilidade facelo. A responsabilidade é o momento en que colles un libro bastante coñecido, un autor coñecido, e decides facer unha adaptación. A responsabilidade grande é esa, pero tampouco se pode entender como unha carga, porque senón, a ver, eu podo pensar, eu teño, como decía antes, eu teño a miña imaxe da novela segundo vou lendo, como cada un. Entón non vou a acertar cos rostros que cada un lle pon aos personaxes. Entón tampouco se pode pensar moito neso, é moita responsabilidade. Vas facendo, non vou contentar a todos, habrá algún que diría, pois eu este imaginaba dun xeito ou outro. Falando na presentación que fixemos en Ares, que era Agustín, dixo que quedara bastante contento cos personaxes como os fixen, que igual Tareixa el non a tiña imaginado tan noviña, pero que tampouco lle parecía mal. Pero, máis ou menos, si sí. Non é que... Ademais, pa isto, pa dos personaxes, son bastante intuitivo no sentido de que non fago moito os queixos previos. Vou facendo...
Neste caso, os que primeiro dibuxei así lles quedaron as caras, non lle di moitas voltas, era a idea que tiñas máis ou menos na cabeza e vas a plasmas así. Tamén co da casa, a casa sí que neste caso, a casa existe, pero non está onde di Agustín, que houve xente que se perdeu buscando a casa. A casa a podedes ver indo cara a Ponte Deume, pasando o Frallán, a man esquerda. Hai unha casa por ali que se chama, creo que Vista Alegre, que está un pouco metida... Que ten unhas palmeiras diante. Non, é un pouco máis para diante. Pero ida para Ponte Deume desde... Desde Ares. Non, desde Deume. É unha casa que está pintada de branco e ten que son os bordes das ventás e iso de amarelo. Bueno, a historia da súa novela comeza con un feito que ele explica que sí que é real. El, estando de máis en Ares, porque estivo de profesor en Mugardos, de director, me parece, unha vez paseando por Louvre, non sei como contou que se lle ocorreu, ir coleccionando anuncios curiosos dos periódicos, dos xornais. E un deles sí que poñía de véndese casa embruxada con fantasma, non sei que, e un anuncio real que aparecía no Faro de Vigo. E foi en Ares cando se ocorreu eso. E a casa é dun curmanseo, esa que está aí, é que vos digo. El situou na noutro lado, e xa che digo que sí que coñezo a xente que foi a buscala e perdeuse por ali que non a dou atopado. Aí, por exemplo, eu sabendo eso podía facer a casa tal e como é na realidade, pero eu o que teño que facer tamén é adaptala á miña necesidade. Eu teño que deduxar dentro dela a acción que pasa na novela. Entón, si teño que facer un salón máis amplo para poñer o que se describe no libro, pois o teño que facer o meu xeito. Porque, claro, no libro podes decir, ten un salón e ten por ali os cabaletes para pintar, ten tal, pero, claro, é máis sinxelo porque non tens que encaixalo físicamente como nun debuxo, que sí que tens que debuxar pois os cuartos, o corredor, todo. E aí sí que foi máis ou menos adaptado, ainda sabendo como era a casa en realidad. Pois, con facelo o máis fiel posible, o libro foi escrito no 95. Non hai teléfonos móviles no libro, a comunicación, non había internet, era por fax e teléfono fixo. Entón, si chego a querer cambiar algo deso, a historia cambia completamente, porque aquí o home queda incomunicado na casa, cando non lle funciona o teléfono ou o fax, hoxendía co móvil, pois non quedaría incomunicado na casa. Entón, tamén, penso que tamén lle dá como máis verosimilitude a historia se mantenen todos eses elementos. Hoxendía é máis difícil quedar aillado en calquera sitio porque temos internet todo o día. Outras cousas que me din é sobre o estilo do debuxo. Eu doulle moita importancia, pero en todos os traballos que fago, non só nos cómics, sino na ilustración, eso, a cor. Pareceme importante, principalmente na banda deseñada, porque a diferencia da literatura da novela, aquí tes a imaxe para contar as cousas. Non me gusta a veces que hai autores que a cor usan a só como para encher os personaxes, os espacios, porque a cor penso que pode ser un elemento narrativo bastante importante. Non che dá a mesma impresión unha cor azul que unha cor laranxa. Non produce como outras emocións, outras sensacións. Non é o mismo un ceo azul que cando está gris. Parece que dá máis tristeza un ceo gris. Entón, eso, pois tamén decidín usalo, xa decidín, uso sempre. Pareceme que se non se usa a cor para axudar como linguaxe narrativa, está se a desaproveitar. Tamén sirve para diferenciar os distintos tempos, os distintos lugares. Podes usar de moitos xeitos, non só para producir unha atmósfera que che transmita tristura ou presión ou terror neste caso. Aquí, por exemplo, cando están, aquí creo que era en Viveiro, pois puxenlle unha cor distinta que despois, cando están xa ou en Vilar Maior ou en outros escenarios. Sirve tamén para diferenciar os tempos.
casi toda a acción que transcurre ao redor da casa está con esos tons que vos decía azuis, que pensei que era a historia transcurre en inverno. É unha historia en principio de medo, de terror, de un pouco de que está aí un pouco de opresión, que non ten moita saída porque a casa o non acaba de deixar que el marche, parece que o atrae. Parecíame que este tipo de azul era o que mellor representaba, podía representar esa sensación. Aquí, por exemplo, cando está escribindo desde Trieste, tamén serve a cor, como vos dicía, para diferenciar tanto o lugar como o tempo. Aquí en azul aparece cando vai a notario con outro. Despois tamén o estilo é, neste caso, bastante pictórico. Non fixen unha línea clara basado no debuxo, sino máis ben baseado na pintura. Está todo feito directamente ao ordenador, pero pintado que parecen texturas máis tipo acuarela, ou óleo, ou incluso acrílico. Porque me interesou máis facelo máis tipo pictórico que o mellor debuxo, porque, como vos dicía, parecíame que axudaba máis a crear as sensacións. Non me interesaba tanto neste caso, por exemplo, pararme a debuxar unha man con moito detalle, sino que me interesaba máis que coa axuda da cor crear unha atmósfera máis que transmitise mellor as emocións. Bueno, despois, si facía falta, sí que se pode facer con máis detalle. Por exemplo, aquí as más de chego xeras un día o faz máis detallado, pero polo xeral non me parei moito. Interesaba máis en transmitir as emocións que quería que non facer un debuxo máis preciso. Aquí sí que tamén me parei un pouco máis porque parecía moi importante que, como se describe no libro, que ten aí todos os aparellos de pintura, todo eso, debuxe un pouco máis con detalle o salón, pero que tampouco non me preocupaba moito. Si algún ten pensado alguna vez que lle gustaría facer cómico ou eso, é moi importante a lectura. Falando con Kiko da Silva, non sei se o coñecedes, que publica algo de Galicia, eso, cando fixen a presentación en Pontevedra, el ten ali unha escola de banda deseñada. Dicíame, porque preguntáranme polas miñas influencias e tal, e dixenlles que tamén moita influencia tamén é da literatura, non só de banda deseñada. E dicíame que se alegraba de que lles contara eso, porque había xente ali que sí que o mellor debuxaba ben, pero que eran incapaces de facer un cómic porque non sabían desenrolar unha historia, non tiñan como unha capacidade, unha comprensión lectora que lles permitise facer un guión que tivese un pouco de cabeza, de pés e cabeza, un pouco de sentido. Entón, sí que pareceme bastante importante eso. Un cómic non é só debuxo. O debuxo mellor, colles o cómic, é o primeiro que che entra, que pues, non me gusta nada, ou me gusta un pouco, o que sexa, pero ao final o cómic se gusta é pola historia que conta. É como as películas. Se pode gustar o actor ou a actriz, se é moi guapo ou non, ou as cores ou as paisaxes que salen, pero as películas boas son polas historias, non o mellor pola apariencia. Tan só empezar por imaxes que fixen para un grupo noruegués que se chama Gazpacho, curiosamente. Este é un grupo que fai unha música que se chama, pois pode ser rock progresivo, rock sinfónico, que estaba moi de moda fai anos. Principalmente o que ten este estilo de música é que non se preocupa tanto con, por exemplo, a música pop é moito de facer o estribillo que sexa pegadizo, é unha canción curtiña de 4 minutos ou 3 e xa está. Estes grupos teñen cancións de 14 minutos, de 16 minutos, son cancións que se preocupan moito polo, dalle moita importancia ao contido da música como elemento artístico. Entón, tamén lle dan importancia o que son os libretos dos discos para complementar un pouco o que din coa música. É unha música que cambia, non está tan preocupada por facer un estribillo como para ir contando cousas. Este foi, ademais, o primeiro disco que ilustrei. Xa tiñan feito eles unha cuberta. Xa a cuberta sí que non a fixen eu, fixen o das cancións de dentro.
Neste grupo xa lles levo feito, penso que 5 discos ou así, e máis ou menos tentei manter o que é a esencia do grupo, pero ir cambiando o que son os estilos. Porque, a ver, a mí non me interesa, hai xente que o mellor fai sempre o mesmo estilo, que é igualmente válido, claro, eu digo o meu gusto persoal, pero penso que, por exemplo, non é o mesmo debuxar un cómic de terror que debuxar un cómic de outra cousa, non é o mesmo ilustrar un libro para nenos que ilustrar unha portada dun libro para adultos. Dentro dos discos non é o mesmo ilustrar música clásica que un grupo de rock, por exemplo. Entón sí que me gusta ir experimentando bastante con estas cousas. Isto querían algo bastante sinxelo, bastante simbólico. Esta imaxe que teño de avatar no Facebook, por si alguén me ve por aí, son eu. Este foi para o segundo disco. Este disco, basicamente, é unha canción longa de 50 ou 60 minutos, en varias partes. Pero é como unha unidade. Isto tamén é todo feito con ordenador, máis ou menos con a mesma técnica que fixen as bandas deseñadas, pero que tivera apariencia máis orgánica e non unha cor mecánica. Aquí o que decidiron é non poñer as letras das cancións para, decían eles, non estropear os debuxos. E fixemos un libreto desplegable, están todos os debuxos unidos, tal e como é o disco, que é unha canción que vai pasando por distintos tipos de música, distintos niveis. Podese seguir máis ou menos o que é a canción, o que van desenrolando coas letras, a través do debuxo. Despois, para o seguinte disco, tamén non é unha soa canción, pero sí que máis ou menos chámanse discos conceptuais, porque todas as cancións falan do mesmo tema. Este é de cando o autor do Principiño, pois tivo un accidente no deserto co avión e quedou ali perdido. Entón, fan eles como unha metáfora, comentábame cando, antes de empezar a facelo, de como contan como a persoa está perdida no deserto. Eles querían contar un pouco a perda de orientación espiritual da sociedade, neste caso Noruega, que é onde viven eles. Despois este foi o seguinte disco, que tamén é conceptual, é tamén sobre unha mesma historia dun home que deixa a súa familia, deixa a súa vida para ir escribir a riba dun faro unha misa para a deusa Atropos. O disco chamase Misa Atropos, é un xogo de palabras con misántropo. Un pouco, Atropos era unha das deusas das tres parcas que cortaba os fios da vida con as uras. Aquí tamén a técnica máis ou menos era a mesma, de pintura digital, pero xa combinando con fotografía. Pois vos decía que ao final, realmente penso que a técnica que non importa tanto como a idea que tens que plasmar. Importa máis, para min, si quero transmitir unha idea, importa máis a idea que non a técnica coa que a faz, porque o mellor moitas veces un sinxelo trazo que faz cun pincel che di máis que algunha composición máis chea de cousas. Este foi para o último disco que sacaron, que se chama March of Ghosts, a marcha das fantasmas, e aquí xa combinei, fixen pequenas esculturas. Despois traballaba no ordenador unhas texturas e cun proxector como este proxectaba as texturas que facía sobre as figuriñas que fixen cun tipo de arcilla. Fala máis ou menos a marcha das fantasmas, son fantasmas figuradas, son sobre todo na mente, ou sensacións de culpabilidade, ou pensamentos que leva un, non estrictamente fantasma. Esta creo que falaba dun soldado que morreu na guerra e voltaba á súa casa, pero como fantasma. E non recoñecía o mundo que el deixara. Este do Mary Celeste, dun barco que apareceu sen ninguna persoa a bordo. E tamén outro tipo de fantasma para eles, de que foi desa xente, de
fogar onde contan así un pouco. Isto contábame que era no teclista do grupo, na escola onde estaba a filla, había unha rapaza, como non me explicou claramente, pero que tiña un dano cerebral. Entón que, ao seu modo de ver, esa rapaza era como un fantasma neso, porque non tiña a mente o mesmo nivel que os demais. Era algo moi abstracto de representar ou de pensar, pero que a certo nivel para él funcionaba así, esa imaxe como un fantasma. A canción fala deso, dos pais, do amor que teñen por ela. Aquí representados os fantasmas como a carga que podemos levar todos de arrepentimentos, de culpas ou de... Este son o disco que vos dixen tamén que fixera sacar unha edición de luxo con ten dous libretos de creo que 96 páxinas cada un. Ao final fixen máis de 200 ilustracións, quedaron moitas foras tamén. O disco chamase Happiness is the Road, a felicidade é o camiño, é máis ou menos o disco. Son dous discos. Un fala sobre todo o concepto ese de que a felicidade non está ao final do camiño, senón que é o camiño mesmo. E outros son xa canción solta sin ningún fío conductor. Aquí a dificultade que tiña era que ata casi o final, cando xa tiñan que ter todo entregado, non había cancións que bailaban entre un disco e outro, non tiña moi claro en cal podían funcionar mellor. Entón eu quizáis sí que hubiera preferido telo claro desde o principio, porque podes facer estéticamente dun xeito un disco e outro de outro xeito, pero máis ou menos esta canción falaba sobre o estado mental é contagioso. Un pode contagiar a felicidade dos outros ou a tristura ou algo así. Esta tamén foi unha das que máis gustou do disco. E falábase tamén dentro dese concepto de que felicidade é o camiño, de que realmente vivimos sempre no agora, que no futuro non o vivimos nunca, porque cando chegamos el é o presente. Entón, máis ou menos, ven a dicir iso, que hai que disfrutar o día no que estás, porque é o que tes. Pois alguna fai mención a cousas que se din concretas na letra das cancións. Entón, outra cousa que me gusta facer é que o mellor cousas sinxelas, pero que che den que pensar un pouco, que non vexas todo cunha primeira ollada. Un simple reflexo na auga, pero dándolle a volta a imaxe, produce unha sensación, o mellor, un pouco máis rara. Esta iglesia, a iglesia de Santa Mariña en Pontevedra, e ao fondo está sacada unha foto en Louvre. Está a praza aí da entrada en Ares, ou está nunha mesiña. Aquí nesta canción máis ou menos falaban de que eles como grupo, cando fan unha xira, hai un momento en que non saben moi ben nin onde están, porque despertan hoxe nunha cidade e o día seguinte están noutro país, noutra cidade, máis ou menos quixen xogar con ese concepto de despertar e ao lado da cama ter unha paisaxe distinta. Este é o meu irmá, se algún o coñece, a Julio, pois servir de modelo. Ese son eu porque neste disco a banda, o grupo chamase Marillion. Realmente foron o que agora está de moda do crowdfunding, de ir xuntando por adiantado que os compradores vayan pagando antes de ter o produto finalizado. Foron os primeiros en facelo antes de que se chamara así, xa fai bastantes anos. Entón, eles pediron aos fans que quixeran o disco se estarían dispostos a pagar o disco antes de siquera empezar a compoñelo. Tiveron moito éxito e fixeron unha edición especial, fan edicións especiais cos nomes de toda a xente que pagou por adiantado e todo eso. Outra serie de premios. Un dos premios que tiña neste caso era que un gañador ia aparecer nunha das imaxes do artwork do disco. E tocoulle un holandés. Entón, decidimos saber en que canción podía aparecer e dixenlle, mandeille un dibuixo exacto da pose na que o necesitaba, que era para telo así sentado na cadeira. Pois o tío foi incapaz de mandarme unha foto con esa posición. Mandaba unha da cara, outra de lado,
Pois dicindo, falei cos do grupo, co que levaba o tema deste, e dicía, mira, o mellor o meu inglés é moi malo e non entende o que quero decir, pero é que lle estou mandando o debuxo exacto de como quero que pose. E escribeulle el e voltou a mandar unhas fotos outra vez, unha cara de perfil, e ao final dixe, mira, o metemos no outro lado, e neste teño que aparecer eu porque non queda máis remedio. Igual, facendo un pouco alusión ao tema da felicidade, pois facer un eco da vella sorrindo. Esta foi a cuberta do disco. O meu doble tiña unha azul e unha vermella. Despois, esta que publicou na discográfica EMI para tendas, fixen tamén un pouco de mistura. Isto foi porque había unha das cancións que falaba dun... Era un pouco ciencia ficción, de que no futuro un satélite servía de cárcere, mandaban os delincuentes para o espacio. Unha das imaxes que fixen para a canción gustoulles e quedou como cuberta do disco. Está feito a partir de dúas fotos. Unha foto é un reflexo dunha dos cristais no acuarium da Coruña e a outra son unhas antenas dun edificio de Barcelona. Esta xa é para o último disco que fixeron, unha canción que se chama Gaza, que fala do conflicto palestino, pero dun xeito bastante aséptico, no que se pode políticamente. Fala das persoas, de por que unha persoa non pode soñar con ter un futuro en liberdade ou facer o que ele queira. Mais ou menos fala disso. Entón, van estas tamén no sentido de facer metáforas con esas ideas. De un neno que, unha situación que en principio ia ser pa pouco tempo, hai unha xeración que naceu aí e que non, igual non vai coñecer nada máis alá do que teñen. Esta imaxe de neno como tendo sonhos. Combinar un pouco, facer o contraste entre un balón dun neno xogando e as pegadas dun tanque. Os libros, este por exemplo é da Casiña de Chocolate que publicou Galaxia, feito tamén a partir de fotografía e pintura digital. A casiña fíxena realmente con biscoito con chocolate. É fotografía, esa sí, aí non hai montaxe. Despois comina, claro. O que son as árbores está feito con pequeñas ramiñas que fun recollendo e saquei foto tamén. A saia da rapaza está feita cunha alfombra que enrugueina un pouco no chan, saquelle foto e teña un pouco para facerlo. Para xogar máis que nada coas texturas, en vez de ser todo pintado. Por exemplo, aquí a erva non é erva, é unha foto do lombo da miña gata. Aquí o libro fala dunha rapaza que vai en cadeira de rodas e que un compañeiro de clase namorase dela. Ten a imaxen dela como dunha serea e lle vai escribindo poemas. Entón, xoguei coa idea de que eran os poemas os que iban construindo a súa imaxe mental da rapaza como unha serea. Esta é a colección de Fora de Xogo de Xerais que máis ou menos si que lles veño facendo as cubertas desde que fixen a de Cartas de Inverno. Nesta conta a historia dunha familia que va a nai e costureira e vai contando máis ou menos a historia da familia e como van facendo engadidos a casa, como van medrando, como... E aquí tamén xoguei con eso, coa imaxe de que a nai é costureira, de que ian ampliando a casa, entón a base de remendos, xógase con iso un pouco. Pois isto, como vos decía antes, para a banda deseñada, da importancia da lectura, penso que para facer tanto libros como discos tamén é moi importante o ter o hábito de ler, porque ao final estás representando o que te está contando o autor, pero non... Moita xente quedase moitas veces coa forma e non co fondo. É importante ter unha comprensión lectora que te permita realmente saber o que é a esencia do libro ou do disco. Mais ou menos veces que vai ser unha técnica parecida a de Cartas de Inverno. Aquí diferenciei. Conta a historia dun home que se vai para un país de fora para esquecer algo que lle está torturando que pasou na súa vida. E a través de flashback, que están feitos en branco e negro, vai ser representado. Despois este
este cómic representárono como un, adaptárono a radioteatro na Radio Nacional de Eslovenia. Unha cousa moi exótica, pero... Sí. Sí. Una... Eso es mérito del guión, ¿eh? Del guionista. Sí. Pois fixérona como actores, compuxeron música para... escasamente para eso. E con ruidos, efectos sonoros, escoitanse gaivotas, escoitanse os corvos. E para diferenciar o que aquí está en branco e negro para contar os feitos do pasado, ali fixeron con ruido de vinilo antigo. Escoitase, diferenciase perfectamente. Outro xeito de narrar e de publicar, mesturando unha acción que estaría no presente, que era que está en branco, que aparece lavando as mans, e despois en vermello vaise vendo o que o levou a esa situación. Como vos decía, cando falaba un pouco das influencias que cando me preguntaban, que decía, en que influencias tes para facer banda deseñada? Digo que influencias pois non teño de un autor de banda deseñada en concreto. Eu penso que antes de ser ilustrador ou de ser dibuixante, o que un é persoa. Entón é moi difícil separar o que é unha influencia, o que te influe como persoa, de o que te influe como dibuixante. O mellor, teño no meu traballo, influeme moito pois a miña contorna, influeme moito a natureza, a luz, a literatura, como vos decía, o cine, o mellor, máis que o cómic. Entón todo eso sí que vai facendo tamén que vai conformando o estilo que ten un. En este disco máis ou menos falábase de que dos medos das noites, pero no sentido de que o mellor pola noite vese todo dun xeito máis pesimista ou máis negativo, de que despois cando chega a luz do día, máis ou menos. A foto da praia de Ares. Esta é unha versión que fixen do escudo de Ares. Estos son algúns dos logos que, como comentaba antes, fixen para David Lynch. Isto curioso que ten é que ia seguindo máis ou menos as indicacións que me daba el directamente, prácticamente a través de e-mail da outra persoa, ia el comentando. Isto foi para unha exposición benéfica no Festival de Sitges de Barcelona de Cine, que había que facer sobre King Kong, ia para Médicos Sin Fronteiras, todo o que se sacara. Este tamén é para outro disco que era con fins benéficos. Este igual, este estivo distribuído nas tendas de manga. O consello que vos podo dar é que se alguén quere facer algo relativo a isto, que o faga poñéndole toda a súa alma. Que pareceme máis importante que decía de usar unha técnica, usar outra, ou de ter un estilo e ter outro, sobre todo facelo que o sinta. A ver, unha encarga a tes que facer profesionalmente o mellor que poidas, pero aparte diso tens que facer que se note que o faz de corazón o que faz, porque iso ao final sí que chega. Como anécdota, no grupo que vos ensinei de Gazpacho, cando nos encontramos despois en persoa, en algún concerto, veu cara a min un deles, abrazouseme chorando. Eu pensei que estaba de broma, que fixeches, captaches a alma da nosa música, fixeches en imaxes, e chegoulle. Por iso digo que se o faz de corazón, non ten que gustar. A ver, unha imaxe bonita, hoxendía todo seguro que tedes teléfonos móviles, que facedes unha foto con un filtro e queda moi bonita, pero ten que dicir algo máis, ten que transmitir algo. Pois eu vos digo que o que fagades, que tedes que poñerlle alma, que ese é outro xeito de que chegue as persoas. Se queredes facer alguma pregunta. Quería preguntarte, a ver, esta pintura digital que faz, si é diferente ou non respecto á pintura analógica? Para min, o que ten é a comodidade de, si a fago, por exemplo, a imaxe esa que era verde, que aparece o personaxe con unha silueta negra con tren, esa teño feita tamén en acrílico, en lenzo. Pero se as fago todas así, levame máis tempo, de que en digital podo corregir moi rápido. Traballas con tableta? Sí, traballo con tableta, claro.
é máis cómodo deso, porque eu teño rematado e xa o podo enviar. De outro xeito, habería que mellor levar a un sitio profesional para escanear. Pero está, a ver, se resista perfectamente, parecen tinceladas, parecen sí, brochas... No, que tentaba que pareceran, sí. Non, que non parecera unha cor mecánica de recheo, sino no, que, pues que tivera que axudar a transmitir o ambientación, a atmósfera tamén. Esa desfeito, ¿no? Que ten, que efectivamente non é a cor que enche os ojos, acabou, non, é moito máis que eso. Eso, a ver, a composición das páxinas, bueno, sí, o que máis tempo levaba cando se ia lendo cada capítulo, de a ver a páxina como represento. É casi como un cadro, cada páxina. Sí. Porque... Claro, é todo, pois, como por exemplo as palabras dentro dunha frase que se van nun outra orde sí. Perde ao mellor algún matiz de significado, pois a páxina do cómic igual. Tens que medir bastante. Que unha pregunta aquí atrás, Sergio, que unha pregunta. Que debuxantes crees que formarían parte do canon de... do cómic en Galicia? Pois pues eso é moi difícil, porque eso ademais supoño que é unha cousa que se vai vendo cos anos tamén, quen queda, quen... Porque fai pouco falábase de eso, non? Como da banda deseñada galega, como antes había a escola catalana ou valenciana, pero eso falar no mesmo momento en que se está dando non tes a perspectiva que che van dar os anos. Entón é moi... A ver, coñecidos temos a Miguel Anxo, temos a Kiko da Silva, das Pastoras, quero dicir, hai xente, pero o paso dos anos tamén van sen cadinos.